o Banco de Alimentos de Lugo dispón nestes momentos de 125 toneladas de comida para repartir na provincia. As familias faixen un lote semanal que ten pois, aceite, non todas as semanas, porque non dá para tanto a cousa, pero, bueno, canto hai, por parte, se é aceite, azúcar, fariña, lentellas, garbanzos, arroz, galletas. Despois procuramos sempre combinarles ou entregarles a alimentación, pois pues, que a fruta e a hortaliza. A cantidade de alimentos aumentará considerablemente esta semana grazas a campaña de recollida que promove a deputación. No partido cobre o gan disputarán na casa este mercores día 28. Que podan chegar a esas máis de 1.700 familias, máis de 8.000 ou 9.000 veciños que, que o necesitan, e se fará no propio pabellón, polo cal animamos a todos os espectadores que vayan a disfrutar do, do, do fantástico xogo do noso clube, do clube da provincia, a que se acorden e leven pois, pues, tamén esa axuda, esa aportación. A solidariedade dos seguidores do Breogán e a implicación do propio club será o mellor resultado do encontro. Os jugadores nos tenemos que sentir orgullosos Porque nuestro club, porque pues, eh, Lugo, en la Diputación, pues eh, forme parte de todo este tipo de proyectos tan necesitados, no solo durante estas fechas, sino creo que durante todo el año. Con la ayuda de la Asociación de Accionistas Nueve Ondas eh, intentaremos que el club Brogan eh, ayude, colabore y que todos los socios, todos los abonados, todos los... todas as familias que podan echar unha mano pues, aporten estes alimentos. A colaboración da Deputación co Banco de Alimentos inclúe o pago do alugamento do seu almacén en Lugo. E só a sumarse a outras iniciativas que a Deputación de Lugo mantén con estas asociacións, por exemplo, co Banco de Alimentos, sufragando os custes do aluguer de este local que estamos vendo, que ascende a 6.000 euros ao ano. Dende aquí, ademais de cubrir a zona centro, distribúen comida a 450 familias da Mariña e 250 do sur da provincia.